Ingrid xa é historia, pero certo é que o paso desta borrasca fíxose notar na nosa comunidade. Moitos galegos espertaron xa dende o venres cos termómetros baixo cero e cunha paisaxe cuberta de neve. Todo blanco, nevando, e nevando fuerte e moito xeo. Moito frío, moito xeo. Estaríamos a menos 1 grado, máis ou menos. É que a neve foi a principal protagonista. O temporal, que deixou máis de 600 incidencias en 2 días, suspendeu as clases en boa parte da comunidade na xornada do venres. En concellos como Chandrexa de Queixa, a neve chegou ata incomunicar á veciñanza dos puntos máis altos da localidade. As máquinas quitaneve traballaron arreo dende primeira hora da mañá, pero certo é que minutos despois a estrada tinguíase de novo cun manto branco. Ingrid complicou moito a circulación pola rede viaria. A borrasca cortou unha morea de estradas nas provincias de Lugo e Ourense, obrigando a moita xente a dar a volta e non poder avanzar, entre eles os nosos reporteiros. Nos mesmos compañeiros íbamos camiño a Tribes, pero ali xusto en Vilar de Barrio tivemos que parar. Xa nos dixeron desde aquí, xa non podedes máis porque non confiamos en que poidades pasar. Con todo, houbo quen quixo aproveitar as inclemencias do tempo para gozar dunha fin de semana diferente. Pedrafita do Cebreiro foi un dos puntos máis visitados por un bo número de familias. Ali, a 1100 metros de altura, moitos viron caer a neve por primeira vez. O que caeu tamén e con forza foi o graínzo en varios puntos da autovía do Morrazo. O xeo causou numerosos accidentes múltiples nas estradas galegas, como da A52 á altura da Cañiza, no que se viron involucrados 8 vehículos. O impacto desta borrasca chegou mesmo á rede ferroviaria, provocando atrasos en varios trens que partían e chegaban a Galicia. A situación fixo que se prohibise a circulación de vehículos pesados, polo que moitos camioneiros que circulaban pola A6 e pola A52 quedaron parados ás portas da nosa comunidade durante máis de 24 horas, provocando unha falta de abastecemento puntual en varios supermercados. Bueno, hoxe un día 11:59 minutos no que temos que estar tamén moi pendentes das estacións. Alba, imos ata a estación de tren de Santiago de Compostela porque estes avisos meteorolóxicos están facendo que hoxe non estén chegando moitos trens a esa estación, non? Non, hoxe está sendo unha xornada complicada aquí na estación do tren porque o temporal está a complicar moito o transporte ferroviario en Galicia. Renfe viuse obrigado a cancelar varios trenes por mor das condicións meteorolóxicas, sobre todo os que afectan os servicios regionais entre Ourense e Vigo Guixar, tamén entre Santiago e tamén Ferrol Oviedo. A esta hora xa está a ver a estación, hai un pouquiño máis de normalidade porque restableceuse o tráfico, sobre todo nos servizos de Avant e de media distancia que van tamén cara a Vigo e cara Ourense, pero a primeira hora sí que había moita confusión entre os pasaxeiros, todos pendentes dos paneis informativos. Según nos conta Renfe, hasta ahora está restablecido ese tráfico, pero non descartan que se podan producir retrasos nos trens e incluso cambios de última hora, así que todos os que hoxe vayades a usar o como método de transporte, moita precaución e sobre todo andar controlando se van sair o noso tren ou non, compañeiros.